Azarreca Produccións presenta Zulaimar e o seu avó. Zulaimar non tiña avó, pero todas as amigas tiñan un. O de María era alto como unha palmeira. O de Lucía redondo como unha O. O de Susana cos ollos escuros como o café. Polas tardes ían con eles ao parque. Tomaban xeados na xeadería Express. Xogaban na area. Construían castelos con afialápices. Un día no parque, prestadesme a un avó, por favor. Por favor, Lucía. De eso nada. Por favor, María. E María deulle as costas para dicir non. Por favor, Susana. E Susana dixo que non coa cabeza. Entón, Zulaimar decidiu construir un avó. Sobre unha galleta colocou unha xaba de rayas. Aos lados colgou uns regalices azuis, para que tivese brazos. Na parte de arriba amarrou unha lambetada de sandía. Púxolle un chapeu tan alto que chegaba ao ceo. Zulaimar saiu co seu avó á rúa. Ao velos todos saudaban con sorrisos. Gustáballe movelo, porque a galleta era pesada. Púxolle un patín e percorreu o barrio co avó. O mellor foi cando descubriu as costas abaixo. Zulaimar montaba o carricho do avó e a toda velocidade avanzaba máis que as bicicletas das súas amigas. Un día, os paxaros lanzáronse a peitear na cara do avó. Deixáronlle cheo de buratos. Zulaimar buscou outra sandía. Debuxoulle unha cara con xesto serio, as cellas xuntas, a boca cuns dentes que asomaban e os ollos moi grandes. E volveu saír á rúa co avó. Zulaimar estaba feliz, salvara ao seu avó e desde aquela os paxaros non se achegaban a eles e sempre aproveitaban as costas abaixo. Zulaimar abraza moito a seu avó e cando o bica... Que sabor doce ten o meu aboño. Zulaimar non tiña avó. Ai, que triste que che estaba, ninguén a consolaba. O de Lucía era como unha O. O de María unha xirafa, ollos escuros. O de Susana polas tardes as levaban xogar. Invitaban ya xeados e pasaban o xenial. Pero un día Zulaimar lles pediu que lle prestasen o seu avó. E María e Lucía dixeron que non, e Susana nunca contestou. E Zulaimar construiu un avó con galletas regalices. Ai, que días tan felices. A galleta lle pesaba un montón. E subiu nun patinete e saudaba toda a xente. Os paxaros foron lle peitear. O encheron de buratos, pero ela o puido arranxar. E Zulaimar nunca fora tan feliz desde que estaba co seu avó. Ai, que doce que che estaba, sobre todo se o bicaba e o quería un mogollón.